pique de comezar a segunda semifinal desta Final Four cadete masculina que enfrontará os equipos Pizzería Barato Luceros e Balonmán Chapela. Estou como sempre aquí cos adestradores, con Rodrigo Mariño a miña dereita do Pizzería Baratos Luceros e con Miguel Espiño a miña esquerda do Balonmán Chapela. E bueno, primeiro de todo, bueno, segundo clasificado, quinto clasificado na Liga e, como estamos a dicir, quinto clasificado que xogou a eliminatoria previa a esta Final Four contra Balonmán Línea 21. Contanos que tal esa eliminatoria, porque el Línea 21 tamén tiña tela, ¿eh? Sí, bueno, la verdad que no podíamos ir nada confiados, habíamos jugado contra ellos también en el playoff en Chapela, pero bueno, sabíamos que era un equipo duro, tal, fuimos con ganas. Sí es verdad que el partido estuvo condicionado un poco por la lesión de Derek en el segundo 53 de partido, pero bueno, al final conseguimos la victoria, ganamos creo que de 12 o de 13, pero fue un partido bastante interesante. A verdade é que ti dis, Derek ao final é un xogador bastante importante nese equipo. Bueno, sí, que están os rapaces quecendo aínda. Rodrigo, no teu caso, este enfrontamento, a ida creo que máis 12, unha cousa así, para vos que xogastes na casa, na volta máis 3, un cambio bastante drástico. Como crees que se presentará ese encontro? A ver, o partido de ida é moi enganoso, gañamos de 12 pero ao final do partido, quen revise o partido pode ver que a nosa vantaxe foi 4, 5, 3 durante todo o partido. Ao final conseguimos dar un arreón, separámonos, pero eso, é un resultado falso. Logo, na volta, eles fixeron moi bo partido, moi pelexado, defenderon moi ben, Óscar estivo espectacular, aí se nos foi tamén. Quero dicir, quen pense que por nós estar segundos ou por xogar en casa somos algo favoritos está moi equivocado e non sabe que ven aquí. Antes falábamos no anterior previa cos adestradores da anterior semifinal de xogadores destacados do seu encontro. Neste caso temos, pola vosa parte, podemos destacar un pouco Xurxo, Dimitri tamén, e ademais Xavi, que é infantil aínda, pero no equipo rival tamén temos o que ti dis, Nico, Lois, Mateo e Óscar, que se está acertado, este partido pode nos dar moito. Sí, no, por suposto, ao final temos os dous xogadores de moita categoría que son determinantes. Eu creo que aí a historia do partido vai pasar máis por lo que fan o resto. Que Lois vai facer bo partido, todos o sabemos, que Dimitri vai facer bo partido, todos o sabemos. Entón, isto vai ser de quen sume máis, supoño que terá a vantaxe final. Polo teu lado, Miguel, contanos tamén un pouquiño, porque ao final é verdade que se eses rapaces teñen o día, se os vosos rapaces teñen os días, isto vai ser unha auténtica semifinal. E como ven, bueno, ti ves da Final Four juvenil tamén, nunha Final Four pode pasar calquera cousa. Calquera cousa. Eso é verdad, en la Final Four juvenil tamén le conseguimos ganar al Carballal, que tamén nosotros pasáramos de quintas e ellas de segundas, y bueno, una Final Four, un partido nunca se sabe, y un poquito lo que decía él, de jugadores destacados, Lois va a destacar, Dimitri va a destacar, es un poco más lo que hagan un poco el resto de jugadores también, como decía él. Pois nada, é o que temos no seu partido no juvenil, o quinto, gañou o segundo, estamos aquí outra vez, segundo contra quinto, aquí todo pode pasar. Comezamos, segunda semifinal, Pizzería Barato Luceros, Balonmán Chapela. Continuamos.
benvidas, benvidos unha vez máis ao pabillón do Gatañal en Cangas para vivir a segunda das semifinais desta Final Four de categoría cadete masculina que vai a enfrontar o Pizzería Barato Luceros e o Balonmán Chapela. Imos a recibir o primeiro dos equipos o que xogará como locatario Pizzería Barato Luceros. Recibimos agora tamén cun forte aplauso o equipo que xogará como visitante, o Balonmán Chapela. E cos equipos na pista recibimos tamén ao colectivo arbitral encargado desta segunda semifinal. Cos protagonistas na pista, comezamos coa presentación do equipo que xogará como visitante, o Club Balonmán Chapela. Xogará co número 11 o seu capitán, Lois Alonso. Número 5, Rafael Soya. Número 10, Juan Lago. Número 12, Mateo Lago. Número 13, Iago Cerqueira. 17, Javier García. Número 18, Nicolás Alonso. Número 20, Antón Alonso. Número 26, Sergio Vila. Número 27, Óscar González. Número 33, Hugo Fernández. Número 69, Mario Fernández. 78, Anxo Souto. Número 96, Mario Carballo. E número 99, David Extremadura. Equipo adestrado por Miguel Espiño e auxiliado por Sara Gil e María Álvarez. Turno agora para o equipo que xogará como local, Pizzería Barato Luceros. Formando o seu capitán número 14, Xurxo Otero. Número 8, Dimitri Doder. Número 9, Gabriel Señorans. Número 10, Cristian Ferradas. Número 13, Simón Hernández. Número 17, Iván Freire. Número 18, Xavier Gallego. 21, Beltrán González. 26, Telmo Miller. 28, Jorge Varela. Número 33, Hugo Lago. 45, Adrián Iglesias. Número 70, Mateo Rosales. 78, Hugo Bouso. 99 as costas, Andrés Varela. Equipo adestrado por Rodrigo Mariño, auxiliado por Manuel Madaleno y por Alberto
González. Os colexiados encargados de dirigir o encontro, os colexiados Martín Rodríguez e Diego Rivera, auxiliados na mesa por Ana Isabel Rodríguez e Ana Belén González. Fará as funcións de delegado federativo Alberto Rodríguez. Damos pasos a este procedimento da Federación Galega de Balonmán. E sin máis, desexar a maior das sortes a ambas dúas escuadras. Buenos días a todos. Nada, simplemente daros la enhorabuena por haber llegado hasta aquí, que es todo un meritazo y es un gran trabajo. Que sepáis que por nuestra parte vamos a emplearnos a fondo para que todo salga perfectamente, yo y mi compañero y nuestros compañeros en la mesa también. Y nada, por nuestra parte eso, si hay algún tipo de diálogo que sea mejor en un tiempo muerto o en el descanso, ¿vale? Y nada, si quieren decir algo los entrenadores ahora, pues suerte a todos, ¿vale? Que tal? Bo día. Benvidos de novo ao canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para vivir a segunda das semifinais desta Final Four. Agora si temos o equipo locatario, o Balonmán Luceros. Entre as veces son impresionadas tamén as animacións do Balonmán Chapela. E desta volta para seguir a retransmisión comigo, outro dos habituais tamén das retransmisións do Clube Balonmán Cangas, Adrián Pumar. Que tal, Adrián? Hola, que tal? Bo día. Aí sen imaxe tamén as colexiadas, as anotadoras e cronometradoras deste partido. E, como sempre, o Gatañal cada vez que ten un evento destes no que están un dos seus equipos implicados, fervendo. Bueno, xa sabedes como funciona isto por aquí. Aquí, se hai balonmán no pabillón, da igual a categoría, a xente acude ao Gatañal. Isto é unha religión. É prioridade. É unha religión. Aquí os domingos non son de misas, as misas de 12 aquí son con árbitros e con porteiros. Pois todo preparado, arrancando xa o partido. Primeiros ou derradeiros saúdos antes de que inicie a batalla. De verde coa súa franxa laranxa xogando o Balonmán Chapela, e aí tedes co balón na man a un dos que vai a ser o protagonista, Lois, o central e capitán do Balonmán Chapela, que vai iniciando, buscándose primeiro un contra un xogador con unha potencia de pernas descomunal, Sí, e sobre todo que ten unha capacidade de facer xogar o seu equipo de un altísimo nivel, non só é o que será el, senón o que é capaz de facer e organizar co equipo. Atacando de novo Balonmán Chapela, Ben Lois, buscando esa reviravolta, defensa de Xavi, la defensa central con Xavi e con Dimi, vai a ser difícil de percutir. Vai Lois, o lanzamento de Lois, o primeiro gol do Capi do Chapela. Recollendo o balón aí Xurxo, escaparase o balón ao seu compañeiro, a Gabri. E ataque de inicio para o equipo azul.
formando con Andrés no centro, con Xavi e con Dimi na primeira línea. Ben Xavi no lanzamento, balón que se estrela na cepa de Óscar. Vibrando xa o equipo, collendo intensidade aquí no Gatañal. Quería anticiparse Xurxo, ben Lois, no 1 contra 1, novamente Lois. Vai a haber golpe franco que lle forza Xavi. Sí, Cangas plantexando unha defensa 5-1, que é un pouco a defensa habitual deles durante toda a tempada. Penso que tamén neste partido intentando que Lois pois xogue o máis lonxe posible da liña de 6 metros. Ben Mateo, buscando cara adentro. A defensa agora tamén de Dimi. Ataque novamente para el equipo verde. Ben Hugo, buscando esa reviravolta. Defensa novamente de Señorans. Forte aí a defensa do equipo do Morrazo. Vai Hugo, a ver, falta en ataque, pasivo nesa acción do Chapela. Boa defensa de Cangas. Sí, comezou o partido Cangas facendo unhas moi boas defensas. Creo que vai ser importante para eles estar ben aí atrás, sobre todo polo que plantexa Chapela, que é un equipo que normalmente vai a moitos goles, a ritmo moi alto, e bueno, por aí unha das claves do encontro. Ben Dimi, querendo buscar esa distancia. A penetración vai a ser de Andrés, pero hai falta en ataque. No bloqueo de Gabriel Señorans. Atacando equipo verde. Queda yo balón a Mateo, queriendo percutir ahí nuevamente, sacando lanzamento, estrelándose na madeira. Pero vai a haber golpe franco de nuevo para el equipo de Redondela, para el equipo de Chapela. Hugo Lois buscando otra vez esa acción entre Gabriel Señorans e Xavi. Está traballando moi ben Gabri aí as orientacións defensivas, levando a Lois adentro, onde Xavi lle pode botar unha man, e bueno, por aí están controlando ben ese 1 para 1 tan característico que ten el. Perda de balón do Balonmán Chapela. E ataque agora para el equipo azul. Collendo a central de mandos agora Xavi Gallego. Recordamos, todavía infantil Xavi Gallego. Andrés apoyándose no seu compañeiro. Ben Xavi no 1 contra 1, saliendo con esa finta poderosa, superando a Óscar. O gol de Xavi, correndo Chapela. Hugo que vaya ao chan, ten que parar o ataque. Mateo con Lois, defensa moi profunda de Xurxo sobre Lois. Sí, ademais ten moitas pernas Xurxo para traballar aí nese avanzado. Outra perda outra vez do Chapela, e a parada de Óscar. Este outro dos nomes a anotar. Hugo con Lois, con espacio, no se atreve una penetración agora, pero agora aí buscando a suspensión sobre Dimi. E o gol de Lois. Importante aí nese centro da defensa para Cangas que os contactos con Lois sean contundentes, se teñen que chegar que fagan golpe franco, porque senón Lois vai seguir e ten moita calidade para ser efectivo dende aí. Ben Dimi con espacio, zafándose do seu defensor, pero chegou aí a axuda de Lois. A acción defensiva do Chapela. De novo, poñendo balón un momento, recibiendo Andrés, Dillo Colesiado que ten que salir afora a Gabriel Señorans. Distancia de David, Andrés nuevamente cambiando de dirección, Dimi, balón a esquina, ben levada, superioridade, ben aí Xurxo, pero estaba agardando aí Óscar. Lois correndo Chapela, collendo timing. Hugo, vai no parar aí ahora Lois. Casilla e rouba carteira aí Xurxo. Intensidade máxima por parte de Xurxo. E de momento Chapela un pouco xogando que quere el, non? Paradas de Óscar, poder correr, transicións rápidas, intentando sorprender. Bueno, son un equipo que non ten un físico moi poderoso, pero sí teñen xogadores moi rápidos, moi veloces, e teñen que aproveitalo. Terceira perda de balón do Chapela. Xurxo que ven o balón atrás. E o gol agora que consigue o Luceros, o gol de Cristian Ferradas. Para puñero dos iguales.
Bueno, creo que de momento os equipos ainda lle están collendo un pouquiño a temperatura o encontro, a fase, non? Deixando un pouquiño de lado os nervios do principio e, bueno, seguramente cando pasen un pouquiño de minutos do encontro comezaremos a ver un xogo máis fluido. E a conectar aí Hugo con Mateo, non foi quen de conseguilo. Está me estou fixando por dúas accións consecutivas do ataque do Chapela. Parada agora do porteiro de Luceros. Iniciando o ataque de agora o equipo de Cangas. A parada outra vez de Óscar, o lanzamento de Dimi. Pois como está, anticipouse agora Dimi, outra perda de balón do Chapela. Ben Xurxo na contra para Dimi. Agora sí que non perdonou Dimitri. O gole para o equipo local, para Luceros. Decía antes que levan dúas xogadas seguidas querendo xogar Andrés o impar no lado da defensa do Luceros, querendo xogar ese impar e vivindo moi solo o extremo dereito do Chapela, Sí, é unha defensa esta que propón Mariño, este 5-1 de moito impar, de moita flotación e bueno, necesita de moita actividade, pode ser moi efectiva, pero a vez, bueno, o que se di da manta corta, non? Se tapas a cabeza, pois deixas destapados os pés, un pouquiño os riscos que corre. Eu sí que o que creo é que Cangas ten que ter un pouquiño máis de paciencia en ataque, están xogando moi precipitados. Ao final, cando tes unha defensa tan aberta que vai desgastar físicamente, hai que intentar utilizar os ataques para respirar, para recuperar e ter un pouco de calma, non? Como agora esta última. Outra parada de Óscar, pero forzando 7 metros. Lo mismo que lle ocorreu na anterior semifinal a Culleredo, con moitísimas perdas de balón. Leva agora Chapela 5 perdas de balón e levamos 8 minutos. Xurxo amagando balón a Madeira e outro erro de Xurxo, Otero. Aí cando tes un porteiro grande como Óscar que tapa moita portería, ao final obligache a asustar moito máis do que queres os lanzamentos. Lois sacando a seu compañero David Extremadura da liña de 6 metros. Novamente insistindo unha e outra vez a Hugo nesas penetracións, nese 1 contra 1 con Señorans. Anticipónse Xurxo, vai a ser balón para Chapela, dio colexiado de fondo polo agarrón a Lois. El balón por equipo verde, Mateo buscando esa penetración y momento de listos. Extremadura con Mateo nuevamente buscando esa reviravolta, insistiendo moitas veces. Gabriel Señorans anticipándose, vaya a quedar o balón a Luceros novamente, generando ya unha perda de balón a Chapela. Balón de Xavi, balón a esquina, vais a atrever. Uy, eses golpes, eses contactos que van a forzar os 7 metros. Os 2 minutos agora para Hugo Fernández, a primeira das exclusións do partido. E Cristian tamén é un xogador que apura aí dende a esquina sempre o último milímetro de espazo, porque provoca moitísimos 7 metros por este tipo de accións. Vai Xavi a línea. Primeiro amago, segundo e o gol que consigue Xavier Gallego. Atacando de nuevo equipo verde en inferioridade, recordamos, Nico. Balón para Mateo, Lois zafándose, buscándose un contra un cara afuera. Ben parado Nico nuevamente con Lois. A Vice Extremadura no auxilio da primeira línea. Ben Lois cambiando de dirección, que ben lle forzou agora 7 metros nesa axuda de Xavi Gallego. Sí, aí teñen que traballar mellor eses embudos, sendo un máis, 2 xogadores, sobre todo cando teña balón Lois, ¿no? Que se sabe que é o xogador máis peligroso. Nico, vaya paradón novamente de Hugo. Leva 2 paradiñas xa Hugo Bouso. Venga Andrés, buscando esa penetración, o gol que consigue Andrés. Pues nesta acción de superioridade do Cangas, con goles moi rápidos por parte do balonmán Luceros, Sí, non foi esta a acción máis táctica, pero bueno, foi efectiva, que ao final é o máis importante.
a 2 no electrónico. Aí vai Lois en bote, solicitando unha axuda, dalla Mateo. Lois novamente recibido por Dimi, reviravolta de Lois, dio colexiado que non hai nada. Esa acción de Lois, quere correr xa o Luceros. Xavi achegándose en bote a defensa. Esa finta fortísima de Xavi, o erro no lanzamento agora de Xavi. E agora precipitouse Xavi porque sendo un máis ten que ter máis paciencia, xogar o balón cara a esa superioridade. Non é necesaria forzar un para un, a pesar de que el ten un grandísimo 1 para 1. De novo ataque ben Mateo, reviravolta de Mateo, fantástica xuda agora de Xavi Gallego. Atacando de novo o equipo verde. Mateo, cara fora, balón a esquina, vais a atrever no lanzamento Nico, ven a axuda, ven a defensa agora de Cristian, de Gabriel. Opción de novo de ataque para equipo verde, insistindo moito, moi intenso Cangas, aí o erro agora na defensa de Dimi e de Xavi, esa acción de Lois. Bueno, un movimento sin balón de Lois espectacular, que xa fala do nivel técnico que ten, non? Poucos xogadores son capaces a estas idades de xogar sen balón como acaba de facer el. Aproveitando que lle perdeu de vista Dimi, Lois poñendo a directa, Andrés buscando esa acción de 1 contra 1. Y a defensa de David Extremadura, duro sobre Andrés, intenso. Ven Xavi novamente buscando ese bloqueo de Gabriel Señorás, escurrese o balón a Surso, ainda así atrévese, o balón novamente a Madeira. Aí estuvo moi listo Nico. De Mateo, tense que parar. Nuevamente Cristian, vai a roubar a carteira, queda o balón a Surso na contra Surso. Agora sí. Tardou Surso en meter o seu primeiro gol. 1 de 4 de Surso. Bueno, vai ser importante tamén o aspecto físico, non, neste partido. De momento estamos no minuto 13, ningún equipo fixo todavía cambios, se non me equivoco. Cangas con esta defensa que desgasta moito. Seguramente Mariño comezará a rotar en breves porque senón o partido pode se facer moi longo. Lois, ben defendido outra vez por Señorans. Poniendo balón en movimento. Lois con Hugo buscando esa acción de 2 para 2. Lois nuevamente elevado cara a la derecha, ven a superioridade, vais a traver no lanzamento. Juan Lago, pero aí estaba nuevamente Hugo Bouso. La parada de Hugo. A terceira parada do porteiro de Luceros. Salta a pista Telmo. Situarse en ese lateral dereito. Bendimi con espacio. Telmo non se atreveu entre 1 e 2. Xavi, balón cara a esquina, vai Xurxo. Gol que superando aí a Óscar. Gol de Xurxo novamente. E atacando o equipo verde de Redondela. 7-3. Hugo. Pedía nuevamente Lois por detrás do avanzado. Mateo. Lois nuevamente con Mateo. Iniciando ataque. Cambiando dirección. Ven Mateo aí. Ven axuda agora. Outra vez de Telmo. Igual Chapela está demasiado centrado en buscar accións de 1 para 1. Debería buscar accións máis de xogo de circulación, non? Circular algún extremo. Bueno, agora que finta. Golazo espectacular de Mateo e sacalle os 2 minutos a Gabriel Señorans. Acción, como decías ti, en esa finta explosiva de Mateo. Sí, Mateo e Lois quizáis sean os seus xogadores máis desequilibrantes en ataque, non? Pero quizáis están demasiado secados aí nese 1 para 1. Beso a Cangas defendendo ben. Teñen que buscar algunha outra alternativa, xerar primeiro un espazo para que despois eles poidan sacarlle rendemento. Outra parada de Óscar González. Sentando cátedra o grandísimo porteiro de Chapela. 7-4 no electrónico.
Oportunidade do Chapela en superioridade para chegarse, poñer a diferencia en 2 goliños tan só. Nico que se desdobla, Mateo, Lois recibindo outra vez balón para Hugo, levada ben a superioridade, pero escapouse o balón aí a Hugo, e vai a quedar o balón para Luceros. Tiña opción gañada xa o Chapela, pero hai unha mala recepción neste caso de Hugo. Oportunidade de novo para o equipo azul. A defensa é mixta de Nico sobre Dimi. Sitúase aí Simón, esa primeira línea, Ben Dimi con espacio, Telmo, Dimi novamente no 1 contra 1, o lanzamento de Dimi que se vai fora, o segundo erro de Dimitri. E ten que ter un poquinho máis de calma aí, que son un xogador menos. Mateo con espacio, aproveitando que Dimitri chegou tarde e conseguindo un novo gol. Xa no anterior semifinal miramos as superioridades perdidas por parte de ambos os dos conxuntos, tanto na parte do Cisne como na parte do Culle. O Cisne de feito tivo unha superioridade con 2 xogadores máis, que rematou con 2-2, pero sí que a superioridade do Culleredo, por exemplo, sí que rematou con 0-3. Iso ao final lastra moito. Mentras tanto, o gol de Telmo. Sí, o máis complicado nestas categorías, en este tipo de fases, non é ter un pouco a cabeza no que pide o encontro en cada momento. Ao final hai moitos nervios, moitas ganas de que as cousas saian ben e bueno, é complicado nestas idades ter esa mentalidade. Falta en ataque que lle forza aí Cristian, a penetración de Hugo. Balón novamente para Pizzería Barato Luceros, con posibilidade de poñer de novo máis 4 no electrónico cando camiñamos cara ao minuto 18 deste primeiro acto. Xavi con Dimitri, que non zafarse de David Extremadura, balón a esquina, golazo de Simón, como superou con ese brazo no pau longo a Óscar. Está xogando ben Cangas cando ten esa calma e elabora cun inicio e ten paciencia para levala. Moi boa cinta de novo de Mateo, que está facendo agora moitísimo dano a Luceros. Terceiro gol de Mateo e outra exclusión que saca nesa penetración, neste caso para Dimitri. E recén recuperara prácticamente fai pouquiño a Gabriel Señoráns, e outra exclusión de novo para o Pizzería Barato Luceros. Bueno, penso que tamén este tipo de acción son fruto do cansancio, non? Dimitri leva 18 minutos encima de defender a xogadores con esas fintas que teñen tanto Mateo como Lois. É moi complicado aguantar todos esos minutos defendendo esa intensidade. O erro no lanzamento de Cristian, pedía a parroquia de Chapela unha posible falta en ataque. Esa acción de Telmo, pero Cristian que roba o lanzamento. Ven buscando novamente balón a esquina. Juan, vais a traer o lanzamento, non? Balón a Mateo, domando aí ese balón que parece unha pelota saltarina. Lois pedindo balón moi atrás para poñer calma e iniciar o ataque novamente. Hugo, Lois con Hugo, gañada a superioridade, vai Hugo, golazo de Chapela, ben elaborado. Ben movido, ben elaborado agora a acción do balón Chapela para poñer o 9-7. Sigue esa superioridade por parte do Chapela coa defensa mixta sobre Xavi Gallego. Ben Telmo, balón a esquina, Cristian, agora sí. O anterior errou uno, pero este sí que conseguiu o gol Cristian dende o extremo dereito. Sí, ao final coa mixta anulas a un xogador como Xavi, que ten moitísima calidade, pero tamén os espazos a defender polo resto do equipo son maiores. Aí, bueno, quizáis se confundiron un pouco nesa orientación defensiva, deixaron ese espazo aquí a Cristian, que con ese espazo. Hugo buscando esa acción de un contra un. Ven a defensa de Telmo novamente. Vai a poñer o balón un momento de Extremadura. 20 segundos para que recupere o xogador excluído Luceros. Lois botando, balón para Mateo. Hugo con espacio, non se atreven a penetración, sigue Hugo, Mateo, hai aviso de pasivo. Hugo, aí Mateo entrando
elevando por delante a Xavi Gallego. Balón de nuevo para Balonmán Luceros, que se recupera a su jugador excluido. Sí, aí Lucero nas inferioridades está deixando un pouco que falábamos antes, no? Impar ali no lado esquerdo da súa defensa, deixando o extremo dereito de Chapela un pouco libre. Entendo que porque é diestro, intentan deixar por aí o lanzamento, aí estivo moi ben Xavi. Xavi para Señorans, gol de a liña de 6 metros para Gabriel Señorans. Boa combinación aí, ben finalizado polo pivote de Luceros. Atacando de nuevo equipo verde. Lois dentro centro, indicando a su compañero no pivote donde situarse para iniciar ataque. A permuta con Hugo. Hugo con Mateo. Quería recibir Lois. Vengo impar ahora de Cristian. Balón a esquina. Va Juan. Vais atreviendo lanzamiento. Superando a Hugo Bouso. 11-8 no electrónico. Balón de nuevo para el equipo que viste de azul. Xavi dentro centro, sacando a Gabriel Señorans. Con Telmo. Dimitri recibiendo ya embestida la defensa. Cristian con moitísimo espacio, como achicou aí Óscar. E hoy no lanzamiento de Cristian. Continúa Luceros. Outra parada de Óscar González. A sexta parada. E ven a contra do Chapela e a parada de Hugo Bouso. Bueno, pues os porteiros hicieron unha festa. Como Óscar se poña a parar. Outra parada de Óscar. Van 7. Tú a miña dun lado a outro. Ven Hugo, gol da Chapela. Pois é o que dicíamos ao principio do partido. Elemento diferenciador que se chama Óscar González na porta de Chapela, comezando a funcionar. 7 paradas leva xa Hugo, pero non nos esquecemos de que Hugo Bouso leva 4, Óscar leva 7. Los porteros son ese elemento que sempre necesita calquer equipo. Hoxe en día no balonmano actual é un posto fundamental. Xurxo recibiendo na esquina, vai Xurxo, balón a Madeira. É que un porteiro que ocupa moitísimo Óscar, Hai que anotarlle outra que sin tocala tamén é parada del. E sobre todo que cando estás coas estadísticas de Xurxo, que eres extremo, levas máis erros que acertos, a cabeza comeza a facer dubidar, non? Pásanche pola cabeza moitas opcións de lanzamento e xeralmente escolles a peor. Hugo lanzamento, a chapa de la defensa, leva Xurxo, agora mesmiño 2 de 6. Pasa que Óscar é un porteiro grande, pero que ademais que se coloca moi ben en portería, tácticamente é moi bo porteiro. Hugo recibiendo, escapa sello balón, o erro outra vez, outra perda para o Balonmán Chapela, van 8, correndo Xurxo, gol de Xurxo na contra. 12-9 no electrónico. Volve a diferencia de máis 3. Pero Chapela que sigue co seu ritmo aos poucos, facendo que non se despegue o Luceros. Balón de David Extremadura. Vai a haber 7 metros por ese golpeo na mano. Lanzamento de David Extremadura. Vai a ir novamente Mateo Lago a liña de 7 metros para tratar de superar a Hugo Bouso. Vai Mateo no lanzamento, a parada de Hugo Bouso. Bueno, pois Hugo que non quere ser menos que Óscar. E agora mesmo os porteiros son os protagonistas do partido. Ataque do equipo azul, Pizzería Barato Luceros. Con Cristian, con Dimi, con Xavi nesa primeira línea. Mendimi con espacio, querendo engatillar, balón a esquina, vaya pase e aproveitando agasallo Simón. Bueno, dificilísimo isto que acaba de facer Dimitri, que parece que é facilísimo de facer. É unha cousa complicadísima saltar 2 postos como acaba de saltar, a topar o seu extremo neses impares. Bueno, demostra tamén a calidade, non? E a visión de xogo que ten Dima. Pois solicita o tempo morto Miguel Espiño, adestrador do Balonmán Chapela. Imos a escoitar as súas verbas.
Pois aí as verbas de Miguel, sobre todo chamando un poquinho a calma, non salirse do plan de partido que estaba marcado e eses pequenos detalles, non, que están marcando agora mismiño esa diferencia que ten o Pizzería Barato Luceros fronte ao Balonmán Chapela. Sí, sobre todo creo que fixo un análise moi acertada, non, desta primeira parte. Vai Chapela que atrabaixo, pero coincido con el, non, esas dúas superioridades, eses lanzamentos de 7 metros e o partido estaría igualado. Ven Mateo, non encontramos o lanzamento de Mateo, gol de Mateo Lago. 13-10, querendo correr xa Pizzería Barato Luceros, pero aí poñendo calma Xavi. Marcando xogada Dimi dende o centro. Desdóblase Xurxo. Dimitri vai a buscarse primeiro 2-2. Volta Xurxo a súa esquina, buscando lanzamento e outra vez a topa coa madeira Xurxo. E o quinto erro de lanzamento de Xurxo, que se non me equivoco deses 5 erros, 3 petaron na madeira e as outras 2 foron tapadas e tocadas ben por Óscar. Sí, ao final é un pouco que che obliga, non, ter un porteiro do nivel de Óscar, obliga a ter que asustar moitísimo os lanzamentos. E o que está facendo moitísimo dano agora é Mateo, nese lado dereito, conseguindo penetraciones, goles, exclusións, agora outro penalti novamente. Sí, foi un acerto aí, non, do adestrador de cambiarlo de lado. E vai Lois, tocou Hugo Bouso. Outro penalti parado por Hugo Bouso. Van dous, e como lle dicía antes Miguel Espiño aos seus xogadores, non lancemos abaixo, sabemos que Hugo vai con todo abaixo, pois penalti abaixo e parada de Hugo. Ataque de novo para el equipo azul. Ben Xurxo por fora, balón para Cristian. Recibindo moi atrás Xavi, pedindo un aclarado e dicindo a Xurxo que se volva ao seu sitio. Cristian, o impara agora do Chapela, fantástica opción de Nico. Como conseguir roubar o balón. Ben Lois meténdolle pernas ao ataque. Buscaba ese pase que ao lado dereito, pero baixou ben aí agora o Pizzería Barato Luceros, desbaratando esa opción do Chapela. Ben Hugo. Mateo buscando opción outra vez, un contra un de Mateo e outro gol de Mateo. Quinto gol de Mateo, que está sendo un auténtico pesadelo para a defensa do Pizzería Barato Luceros. Sí, non están asustando nada ben con él, non? Quizáis hai demasiada tensión con Lois, de Xurxo especialmente, que está perdendo o centro desavanzado con moita facilidade. E, bueno, aí Mateo está facendo moitísimo dano con todo ese espazo. Penso que se tienen que cerrar un poquinho máis e arriscar máis en impares. Dimitri con espacio, quere levantarse. A defensa ven agora entre Lois e Hugo, forzando o golpe franco ao xogador do Luceros. Recibindo Cristian, vai a buscar a 2-2 con Señoráns. Balón cara ao lado esquerdo, a penetración é de Dimi, o balón a madeira. Pois está topándose coa madeira continuamente o Luceros. Ven Hugo no 1 contra 1. En a defensa agora de Cristian sobre Hugo. Opción do Balonmán Chapela de poñerse a 1. Mateo con Hugo buscando cruce agora para Lois, con espacio entre 1 e 2. Balón a esquina, vai a ver falta en ataque que ben aguantou Cristian. A ver, golpe franco, ¿no? En un primeiro momento parecía unha falta en ataque, pero golpe franco. Ben Lois, balón a Mateo con espacio en 1 contra 1 nuevamente, levando balón aí a esquina e a parada de Hugo. Nova parada de Hugo Bouso nese lanzamento agora de Diego Cerqueira. Bueno, quizáis é o momento de que Mariño poida parar o partido. Ves a Luceros quizáis un pouco fora neste momento, non? Pedir algo de calma, mandar e volver a ordenar. Pues agora sí, aí temos solicitando tempo morto Rodrigo Amarillo, adestrador do Pizzería Barato Luceros. E imos a escoitar o adestrador. A ver, vamos a bajar un rato a 6-0 a ver cómo nos va, ¿vale? Xurxo esquina, Simón esquina, Cristian, Xavi, Dima, Señoráns, ¿ok? Bien, vamos ahí. Muchos impares juntitos en zona de balón, ¿vale? Más juntos, estamos más arropados, más juntitos ahora, que nos está costando. Ya vamos
Luceros que plantea Mariño un desdoblamiento corto de Cristian, por lo que entendí, para que vaya Dima a buscar ahí a David Extremadura en el centro. Sí, vamos a ver si sabe bien ese momento de pizarra. Va a baixar a defensa a 6-0. Otros problemas que ya está generando, sobre todo Mateo, no lado dereito. Veremos agora. Tamén incidía un poquinho no tema, e é certo que lle estaba ocurrindo a Luceros, da invasión de calles dos xogadores con esas trayectorias excesivamente longas. Iniciando ataque o equipo azul. Aí vai Ben Dimi. Na finta de brazo, lanzamento que peta na faciana de Óscar, que si é así van a ter que excluir a Dimi, e pode ser un problema porque pode ser a segunda, Vamos a ver, pues mira, sangrando Óscar, como que se ten que retirar, o cual indica que o balón impactou na súa faciana. Vemos aí a repetición. O golpe foi duro. Pues que non sei si pitaron 7 metros. No, un golpe franco, pero ese impacto normalmente están consultando ahora con delegados federativos si teñen que facelo ou non, pero polo pronto o auxilio a Óscar, que está poñendo un apósito no nariz, vaise a secar, limpar a pista. Activado protocolo ante sangue. O sea, se sabe que con sangue non se pode xogar, hai que cortar as hemorraxias para evitar calquer tipo de afección, de contagio que poida ocorrer. Aí temos como van limpando aí a pista. E vaise a poñer o balón en movimento. Finalmente Dime que non recibe esa exclusión. Non aprecian así os colexiados, porque podía ser un problema gordo para o Luceros, unha segunda exclusión de Dimi. Ainda non chegaramos a segunda parte. Ben Xavi, cruce con Cristian. Dimi, balón a esquina, vai Xurxo por enriba, atopándose con un portero un pouquiño máis baixiño, como é Javi. O gol de Xurxo. Bueno, vamos a ver como se adapta Chapela agora 6-0, non? Quizáis unha defensa máis propicia para o xogo deles. Lois domando o balón, buscando acción un contra un. Hugo buscando esa penetración. Vai a haber golpe franco a prol do Chapela. Iniciando ataque de novo. Hugo, Lois, Mateo, levanta superioridade cada lado dereito. E o gol de Iago Cerqueira. Manténdose o equipo a diferencia de 2. Quedan 15 segundiños para rematar o partido. Tiene un pouquiño de presa Gavi aos seus compañeiros. Dimi indicando onde se teñen que situar cada un deles. O aclarado, vai Lois en riba de Dimi para non deixarlle pensar. Ahora David Extremadura sobre Xavi Gallego. Vai a haber 2 minutos para David Extremadura. Bien os colexiados que impactan a faciana de Xavi. E quedan 3 segundiños para rematar este primeiro acto dunha semifinal que está sendo vibrante e apaixonante. Xavi, Dimi vais a levantar. O gol de Dimi. Gol de Doder, que sube ao electrónico con 15-12. E voulle a poñer o pero aí a Dimi nesta acción, que tivo ese momento de dúbida con ese doble paso a un lado e a outro, que podía incurrir nunha violación de reglamento. Non foi así, pero bueno, final deste primeiro acto, Adri, no que podemos dicir que hubo un momento diferenciador do Luceros neses primeiros 10 minutos, con unha defensa máis intensa que o ataque de Chapela, e unha segunda parte deste primeiro tempo no que o Chapela xa lle colleu esa temperatura e o ritmo do partido. Sí, comezou Luceros moi ben en defensa con esa 5-1, quizáis un pouco precipitados en ataque, pero bueno, tamén o que falamos, non? Co paso dos minutos esa defensa aberta, o cansancio vaise notando, a fatiga
acumúlase e bueno, creo que foi tamén un acerto por parte de Chapela mover a Mateo a ese lateral dereito que por aí fixo moitísimo dano. Estáme sorprendendo o ritmo do partido, esperaba un partido de máis ritmo, sobre todo que son os dous equipos, son dous equipos que lle gusta correr. Penso que están pensando en que non é só o partido de hoxe, que queda outro partido mañá e bueno, aí están os dous equipos intentando levar un ritmo máis tranquilo. Seguramente na segunda parte Chapela busque acelerar un pouco para reducir esa diferencia. Igual vemos outro partido. Pois co 15-12 no electrónico tomamos uns momentiños de descanso, voltamos antes de que comece a segunda parte. Ata agora.
Este segundo acto, recordamos, a diferencia de 3 goles de Pizzería Barato Luceros sobre Balonmán Chapela, pero de un partido que de seguro en este segundo acto calquera erro vai a estar penalizado por un dos dous equipos, Sí, importante agora para Luceros como xestiona esta superioridade numérica que ten e sobre todo que saca, non? A cousa esta do sorteo, que a veces tamén é moi importante, que marca un partido, non? Bueno, teñen agora esta superioridade numérica, vamos a ver que tal. Xavi amagando con lanzamento, a falta que consigue forzar Ben Lois, hasta Óscar de volta na portería despois de aquel pelotazo. Dimi, Xavi, a defensa presionante de Lois, o erro de Cristian. Xavi con Dimitri nuevamente. Xavi, hay aviso de pasivo en este ataque, superioridad de Ben Cristian a penetración, o balón por enriba de Óscar. Está costando, non, os dous equipos xogar con un máis, non están atopando esa decisión, non? Esa superioridade numérica ben xogada. Hugo, Lois tendo que recibir moi atrás, presionado por Xurxo, perseguido por Xurxo. Mateo con Lois nuevamente, vais a atrever Lois no 1 contra 2, non? Balón para Hugo, ven o xogo sin balón, buscando cara adentro. Balón a esquina, consigue domalo aí Cerqueira. Bote dobles, efectivamente, de Cerqueira. Opción para Pizzería Barato Luceros. Nuevamente atacando en superioridade. Todavía casi 50 segundos de superioridade. Ben Cristian, outra penetración. Agora sí, o gol de Cristian Ferradas. Cuarto gol de Cristian para poñer 16-12. Bueno, vemos que a Chapela esta inferioridade numérica, esa presión sobre Lois. Só que iba a dicir, non? Que iría Mateo a buscar ese 1 para 1 e aí, se non se pechan ben nese embudo, está facendo moitísimo dano. Sexto gol de Mateo. Atacando de novo Xavi, Dimitri, balón a esquina, Ben Xurxo, pois polos peliños, superou ahora Óscar nesa vaselina Xurxo. Bueno, demostrando personalidade tamén Xurxo, non é fácil seguir tendo confianza no lanzamento a pesar deses erros e bueno, él sigue confiando nos seus recursos. Está no 50% agora Xurxo, 5 de 10. Buscando Hugo, que ben lle sacou a falta en ataque Xurxo aí a Hugo. E o balón de novo para Luceros, con posibilidade de poñerse máis 5 nesta acción de ataque. Xavi dende o centro, balón para Cristian. Dimi con espacio, buscándose 1 contra 1. A defensa intensa de Extremadura. Dimi desdoblase Xurxo, vai a buscar 2 para 2 con Señoráns. Xavi con espacio, anticipouse Nico nese impar, ven a contra do Chapela. Balón para Mateo, domando balón, a parada de Bouso. Oitava parada de Bouso. Ben Xavi, o lanzamento, a parada de Óscar. Pois están en números similares, leva 9 Óscar, leva 8 Bouso. Paradas de moitísimo mérito de un e de outro. Están os dous porteiros facendo un partido espectacular. Ben Hugo, Mateo, Nico na esquina e a parada de Bouso novamente, apelexando aí Xurxo por ese rexeite, quedando o balón a o Luceros. Ataque de novo do Luceros, tentando, segunda tentativa para levar o máis 5 electrónico de aquí do Gatañal. Xavi Gallego, balón a esquina, Ben Xurxo, polo corto, superando a Óscar. Sexto gol de Xurxo, Ben Lois correndo, vai a sacar un golpe franco nesa acción. Sí, un pouco que falábamos, seguramente agora Chapela acelere un pouco o encontro, non? O sea, son 5 goles os que está abaixo, terá que buscar cambiar algo para intentar darlle a volta. Vai Lois buscaba ese bloqueo, vai a haber 7 metros na axuda de Xurxo, vai a buscar ese bloqueo da vez Extremadura, ben buscado, zafouse Xavi, pero non así Xurxo na axuda. Vai Lois aos 7 metros, subiu o colexiado, primeiro amago de Lois, agora sí consigue Lois o gol dende os 7 metros.
18-14. Bueno, de Lois é unha cousa facendo ataque, defensa, defendendo centro a 6-0, dirixindo o equipo de central en ataque. Bueno, que espectáculo de xogador. Ahí va Xavi buscando esa penetración, perdón, Dimi. Va a haber golpe franco pro do Luceros. Xavi, señoras, poniendo nuevamente por el momento. Dimitri con Xavi, va a buscar 2 para 2. Anticipándose de nuevo Nico en ese impar. Lois, Xavi, esos brazos son muy longos para superar. Conseguir roubarlle aí o pase de Lois cara a Mateo cando salía o Chapela a contra. Sí, está Xavi precipitándose agora, non? Xogando ese pase moi rápido ao lado dereito, sen case atacar, sen observar. Ten que buscar un pouco o que fixo Dima na primeira parte, non? De aguantar un poquinho o pase, porque Chapela está xogando eses impares e hai que saltar. Vemos aí en imaxe, como non, esos instrumentos de vento que acompañan continuamente a todos os equipos do Balonmán Cangas e de Luceros. Non só aquí no Gatañal, cantas veces temos visto esas trompetas en Santander, en Culleredo, un montón de sitios. Bueno, este fin de semana algúns están por Orio, o sea que estamos repartidos. Sí, sí. Pero vamos, que tamén hai. En Orion de onte o equipo juvenil femenino do Balonmán Cangas levou a vitoria fronte ao equipo locatario. Onte hubo pleno de vitorias dos equipos galegos nos sectores juveniles. Atacando de novo Dimitri, buscando aí a Gavi. O gol de Señorans dende a liña de 6 metros. Atacando de novo o Chapela. Lois no 1 contra 1. Escúrrese o balón a Lois, pero vai haber golpe franco. 19-14 en electrónico. A diferencia de 5. Sí, el Luceros agora que opta por defender 6-0, fai ese cambio defensivo. Penso que tamén pensando un pouco no descanso da xente, non? Que poida recuperar, respirar. Está Mariño rotando tamén. Bueno, xogar con calma, non? Bueno, entendo que Chapela querrá iso, que veño comentando, non? Cambiar un pouco o ritmo do encontro, porque quizáis este ritmo máis pausado favorece a Luceros agora mesmo. Dimitri buscando opción de 1 contra 1, balón a esquina para Xurso nuevamente. Outra vaselina de Xurso, tirando de recurso, de sangue frío para o seu 7º gol. Vai a producir máis cambios tamén no equipo de Chapela. Vai a saltar Antón a pista en sustitución de Hugo Fernández. Antón que vai a coller a dirección do equipo. Pasa Lois o lateral esquerdo. Poucos centímetros, pero moitísima garra. Falta en ataque no bloqueo de David Extremadura. Ven correndo Xurso na contra. E o gol de Xurso. Pois todo o que non entrou na primeira parte está convertendo agora Xurso. Vai a ter que solicitar o tempo morto ao adestrador de Chapela, porque a distancia foise agora máis 7 para o equipo de Luceros. Sí, non, agora Xurso está no momento contrario. Na primeira parte todo eran dúbidas e agora está con moitísima confianza. Escoitamos ao adestrador de Chapela. Estamos llegando allí, perdiendo balones todo el puto rato. Estoy con 2, me tocan y me juego una caliente de mierda. ¡Coño! ¡Y hay que defender, hostia! Vamos al pase ahí. Lleva muchos pases aquí al extremo. ¡No perdáis balones, hostia! ¿Qué queréis, regalarle el partido o qué? No hemos hecho una subida rápida de balón, ni una. Estamos 5-1 ahora con Antón. Presiona a ver si robamos algún balón. Él al medio. Y en ataque, no perdamos un puto balón. Y a los espacios y a los unos para unos. No hay que hacer nada más. Venga, niños, que podemos, queda mucho. 2, 3, 1, 2, 3, Pois chamada a orden aí de Miguel Espiño, seus xogadores.
Sí, agora buscarán cambiar o ritmo do partido, transicións máis rápidas, xogar máis contragol, cambian a 5-1 para intentar provocar máis erros no xogo do Luceros. Bueno, vamos a ver que tal lle sae. Luceros volve tamén o 5-1 agora. Pois a ver agora que consigue sacar desta acción o Balonmán Chapela, que comeza a ser capital este ataque. Lois Mateo recibiendo moi atrás, ben defendido por Xurxo, anticipándose aí agora, magnífico Telmo. Quería correr o Luceros, balón perdido de novo polo Balonmán Chapela. Vamos a ver como se adapta agora Luceros a este cambio defensivo de Chapela. Telmo, Andrés e Dimi nesa primeira liña. Dimitri con moito espacio, superando a David Extremadura. Lanzamento de Dimitri. O gol de Doder. Segundo gol xa para Dimitri Doder. Está Dima facendo un moi bo partido. Lois. Bien defendido aí por Xurxo. A poñer o balón en momento de novo David Extremadura con Lois. Antón, Lois recibido moi arriba por Gaby Señoráns. Vai a ver golpe franco. Ven a defensa agora de Señoráns sobre Lois, anticipando esa trayectoria sin balón. Que Gabri en defensa é un tipo moi duro. Chocar con él non debe ser agradable. Momento de Mopape aquí no pabillón do Gatañal, donde sigue subindo os decibelios, como podíais escoitar por los micrófonos de ambiente. Vai o balón a esquina, parada vai a ser de Bouso, pero vai a haber 2 minutos 7 metros esa acción de Cristian, o ir a pechar o lanzamento de Nico. Oportunidade do Chapela. Gol, claro. Estaba subiado e gol. Claro. Subiu o colexiado para lanzar. Hugo Bouso foise cara ao banco, non sei se pretendendo escoitar algunha interpretación ou algo. O lanzamento por parte do xogador de Chapela. Bueno, neste momento confuso, que non sabe que vai, que non vai. E o gol que sube o marcador, 22-15. Defensa con 2 xogadores arriba, tanto de Nico como de Antón. Xurxo, que ben xogou a superioridade. O gol de Telmo. Sí, agora ten Chapela esta oportunidade, non? Sendo un máis. Nico, gol de Nico. Evitando a Gabri Señoráns. Esa acción, o primeiro gol de Nico Alonso. Cambiou un pouquiño a cara ao Chapela despois dese tempo morto, aínda que a diferencia sigue sendo de 7 goles. Ven Andrés buscándose un contra un, balón a esquina, ven Cristian, vai a ver golazo de Cristian, 2 minutos para Lois, que di que non chegou a contactar siquiera con Cristian, pero golazo de Cristian Ferradas, o 5º gol para o extremo zurdo do Luceros. Un pouco que falaba na primeira parte, non? É un xogador que aí apura ata o último milímetro que lle deixa a defensa, e sempre acaba lanzando situacións de contacto. Arrisca moitísimo nesas accións Cristian. Antón achegándose en bote, buscando un contra un. Mateo, que ven o xogo sin balón de Mateo. Golazo de Mateo Lago. Xogador que está sendo non o revulsivo, sino o catalizador do ataque do Chapela. Buscando moi ben os seus compañeiros. Se xogo sin balón, sabedor de que Lois está excesivamente tapado. Dimitri, balón a esquina, Xurxo con moito espacio. E a parada de Óscar. Bueno, levaba tempo sen aparecer Óscar. Pero está aí, sigue aí Antón, que ven asistencia a Nico. Golazo de Nico, que ven o xogo sin balón agora mesmiño por parte do Balonmán Chapela. Sí, Chapela que busca que o partido se revolucione, que suba de ritmo, cambiar un pouco
a dinámica, non? E penso que Luceros ten que facer o contrario, seguir no ritmo pausado, tranquilo, dormir un pouquiño esta inferioridade e xogar con calma. Pois aí está, balón á esquina e o primeiro tempo, golazo de Xurxo, noveno gol do extremo do Luceros. Atacando de novo o equipo verde, o equipo de Redondela, do Concello de Redondela, o equipo chapeleiro. Mateo, escúpese o balón aí a Hugo. Mateo na reviravolta novamente, ven a axuda de Dimitri. Si falábamos de que Lois era difícil de defender, o que está facendo Mateo é brutal, Sí, é un xogador con unha velocidade nesa finta, unha explosividade que é complicadísimo. Escúrrese o balón, cordiando moitísimo aí Xurxo sempre nese avanzado. E balón de novo para Luceros, recupera o xogador excluído, volta Lois a pista co 25-18, máis 7 para o equipo de Luceros, sempre nesa distancia máxima, os 7 goles. Andrés con espacio buscando 2 para 2, balón a esquina novamente para Xurxo e outra parada de Óscar. 12 paradas leva Óscar González. Ven Hugo na penetración, a parada de Hugo Bouso. Vai haber golpe franco pro do equipo chapeleiro. Ten que Chapela asustar un pouquiño a defensa, están chegando moitos balóns a Xurxo aquí no lado esquerdo. Está neste momento o partido efectivo, a pesar de que agora está Óscar tamén parando, e pensar un pouco que cando Cristian está sentado Luceros non ten zurdo, e quizáis arriscar un pouquinho máis polo outro lado. Mira, o Chapela xogando sin pivote, 6 xogadores en línea para tratar de sorprender esa defensa avanzada. Vai Lois, o balón por fora, pero vai haber 2 minutos para Dimi. Agora sí, vai a ser a segunda exclusión de Dimitri Doder. 7 metros. Dicía un pouquiño o novedoso, mírase moi pouco, pero sí que é un recurso moi apreciado polos adestradores, o de xogar con 6 en línea, aunque sí que hai que ter moi claro que cada xogador ten que coller a súa calle sin escapar. E o gol de Lois novamente. Sí, sobre todo é unha decisión interesante cando tes un equipo como Chapela, non? De xogadores con moi bo un para un, con moi boa finta, e bueno, intentando tamén que Luceros teña que cambiar esa 5-1 que lle está funcionando tan ben. Mixta sobre Xavi Gallego. Acción de Luceros en inferioridade. Andrés dentro do centro, Cristian sacando a Telmo, Telmo con distancia, buscando o pase cara a Xurxo que se desdoblaba, escapase o balón a Xurxo. Domando agora o balón aí Cristian. Balón vai Telmo novamente en acción de 1 contra 1. E o erro do equipo de Luceros. Óscar correndo para o seu equipo. Lois, Mateo con espacio, vai a xogar a 1 contra 1. Mateo, chegaba Xavi, pero vai haber golpe franco nesa acción. E nova parada de Hugo Bouso. 11ª parada de Hugo Bouso. 13 leva Óscar González. Vai Mateo novamente. Non vale o gol, invalidan ya acción por golpe franco previo. Esa acción de Mateo que se levou por diante incluso Xurxo. Sí, agora con este ataque que propón Chapela, importantísimo traballo de impares, non? Aí vemos a Xurxo facendo moi ben. E o erro na recepción de Hugo. Pero estou mirando o Chapela moi disciplinado nesas accións sin pivote, cada un xogando no seu carreiro nese espacio xusto de 1 metro a dereita, 1 metro a esquerda, e movendo moi ben a defensa, xenerando superioridade en todo momento. De novo, o equipo do Luceros. Atacando Telmo, anticipouse Nico e este Lois que está poñendo a directa. Esa man de Telmo, vai a haber balón para o Balonmán Chapela. Golpe franco. Dille Óscar ao seu compañeiro que apure, que estamos con un máis. Vamos alá. A carga di Óscar. Antón, Lois amagando co pase, ven Lois no lanzamento, golazo de Lois. Sexto gol de Lois, poñéndolle un pouquiño de pemento ao partido. 25-19, distancia todavía de 6 goles, cando camiñamos todavía no ecuador deste segundo acto. Sí, agora xógase o ritmo de Chapela, non? Conseguiu subir revolucións,
Luceros aí, quizáis Telmo equivocouse na ter tanta prisa na acción anterior, sendo un xogador menos, ter máis paciencia. Cristian, a parada de Óscar. Andrés recuperou o balón, vai Xurxo, gol de Xurxo. O gol de Xurxo e vai haber 2 minutos para Cerqueira. Pois no momento, vamos adiantar, esta acción de Cerqueira vai a facer daño a Chapela porque estaban nun momento de dulce, de moi boas defensas, de moi bons ataques. Sí, pero bueno, criterio arbitral aí, levan este tipo de accións, pitaron todas 7 iguais. metros de exclusión. Bueno, aí hai que ser tamén inteligentes, non? E intentar evitalas cando sabes que se están sancionando. Mateo buscando ese espacio, esos agarrones, esas friccións, esa enerxía que se está desperdiciando na línea de 6 metros. E a poñer o balón en movimento Nico. Sobre Mateo, Lois con espacio, anticipouse Andrés, roubolle a carteira. Ven Mateo, defendendo ben Andrés. O gol de Andrés por enriba de Óscar. 27-20. Balón de novo de equipo chapeleiro. Mateo con Lois, Andrés, 2 minutos para Andrés. Ese exceso de ímpetu agora de Andrés, Sí, ao final a Lois, como te despistes medio segundo, ganache o espazo, despois non tes forma de poder frealo. Desigualdade na pista, 5 para 5 agora mesmiño para xogar este ataque o Balonmán Chapela, que vai a recuperar antes que o Luceros. Mateo con Lois. Hugo, Lois, Mateo con espacio para Antón. Ya non queren, renuncian a xogar sin ese extremo dereito. E cargando muito ben Lois, ese xogo sin balón maravilloso do Chapela. Bueno, que iso que fai Lois aí, que parece, vémolo a él, parece facilísimo de facer, pero é moi complicado aparecer no momento xusto, no espazo, bueno. E máis no minuto 47 de partido, un xogador que leva ataque, defensa, todo o tempo. Que ben Gavi, como puido, como supo xirar nese agarrón de Hugo, que supo soltar a tempo, soltar a tempo porque estaba xa coa pistola cargada o árbitro para unha posible exclusión nese xiro. Vai Xurxo. O lanzamento toca Óscar e o gol de Xurxo Otero. 10º gol do extremo xa do Luceros. 27-22, distancia en 5. Ainda con todo sin despegarse de por completo Chapela do partido, Hugo. No, bueno, seguro que o vai intentar ata o final. Lois, Mateo, novamente xogando en línea con todos. Vai Mateo, a reviravolta, parada de Hugo Bouso, pero vai haber golpe franco para o equipo chapeleiro. Mariño que arrisca con Dima, que ten 2 exclusións, decide que este aí en defensa. Hugo na penetración, vai haber 7 metros. Que disciplina ten o Chapela xogando co 6 en línea, sacando petróleo desta acción agora mesmo. Sí, aí ten que ser un pouco máis inteligente Luceros, traballar máis os impares e ter un pouco de paciencia. Están entrando neste ritmo acelerado que quere Chapela e iso vai beneficiar a eles. Lois superando de novo a Hugo. 8º gol de Lois, o terceiro dende a liña de 7 metros. 28-21. En 7 a distancia. E novamente en superioridade o equipo chapeleiro. Agora mismiño con 2 máis. Doble mixta. Vanse sobre Xavi, vaise sobre Dimi. Cristian con espacio, vais a penetrar. Ahí está, parada de Óscar. Poñéndolle pausa. Lois, balón para Hugo. Superioridade gañada na contra. Ven Hugo, que ven a finta. O golazo de Hugo levantando a parroquia de Chapela. Bueno, a parada de Óscar dunha calidade elevadísima, como aguantou, observou o brazo, tapou todo o oco. Unha parada que vale un gol. Atacando de novo, ven Cristian para Xurxo, vais a atrever Xurxo. Madre mía, que lle saquen sangue a Xurxo. Espectacular o lanzamento de Xurxo. Este sí que debe levar sangre croata no medio, Ven agora impar que ti pedías, Pumar. Ese impar agora que se xogou Cristian.
ven a contra de Xavi, vai a ver golpe franco a prol do Luceros. Sí, porque ao final estas accións de tácticas, non, de xogar con 4 primeiras líneas, o a desvantaxe que ten é que non tes un xogador na liña de 6 coa que romper a liña defensiva. Entón eses impares, se a xente de primeira línea non está atenta para saltar posto, fan dano. Dimi, vai Xurxo novamente, a parada é de Óscar. 16 paradas leva Óscar González. 12 leva Hugo Bouso na parte do Luceros. Ven Hugo nun contra un. Ven a defensa agora de Xavi, aplicando a grapa a Hugo para evitar meles maiores. 29-23. Quedan menos de 10 minutos. Ven Antón, novamente con Mateo. Balón a esquina, non se atreve no lanzamento Nico. Ben Lois, este atrévese con todo nese un contra o mundo. Golpe franco que saca Nico novamente. A poñer o balón en movimento. Lois, Mateo novamente buscando un contra un. Balón Antón, vais a atrever. Ay, non se atreveu nese lanzamento porque viña Xurxo por dentro, podía sacar un 7 metros. Lois, reviravolta de Lois, golpe franco. Están en pasivo Chapela. Está traballando ben en defensa agora Luceros, aguantando esas accións de un para un. Mateo escurriuse en un contra un. Rouba a carteira e Xurxo Antón. Ven aí a acción do pivote. 2 minutos indica o colexiado nesa acción defensiva de Hugo sobre Gavi Señoráns. Esa é a segunda exclusión de Hugo tamén. Vai a ver 7 metros, vai Xurxo novamente contra Óscar. A subida colexiado, vai Xurxo, primeiro mago, gol de Xurxo. 12º gol xa do extremo do Luceros. 30-27. Derradeiros cartuchos que lle están quedando xa o Balonmán Chapela. Recordamos en inferioridade. Estas últimas exclusións fixeronlle dano, non? Estaban aí reaccionando e chegaron nun momento clave. 7 metros que consigue forzar Lois e os 2 minutos para Cristian. Vamos a ver como resolve agora Lois. Mira, segunda, pois unha máis outra, pois é a terceira. Vai haber cartón vermello para Cristian pola terceira, se non me trabuquei nas anotacións. É un 2+2. Un erro grave por parte de Cristian, que en un partido desta categoría te saquen exclusión por protestar despois dunha exclusión por acción de xogo. O gol que consigue Lois, 9º gol de Lois. Vais a poñer de novo o balón, obviamente, por parte de Luceros. Pois algo que pode aproveitar agora o Balonmán Chapela. Igualdade, 5-5, pero esa doble exclusión de Cristian que lle pode facer dano a Luceros. Ben Dimitri, non un contra un, balón a Xurxo, non se atreve no lanzamento, contemporizando moi ben o ataque agora o extremo. Dimi, buscando lanzamento, superando a Óscar. Terceiro gol de Doder. 31-24 no electrónico novamente, máis 7 a diferencia. Ven Antón con Lois, Antón novamente buscando esa acción de un contra un. Vindo parado Lois agora que non lle permite ese xogo. Antón de novo con Lois, Mateo insistindo unha e outra vez nese lado. Ten o seu compañeiro solo que ven agora con ese gol. E vai a parada de Hugo Bouso, que pode ser crucial esta parada. Unha mágoa porque a xogada de Chapela foi moi boa. Esa acción de pisar pares e dar continuidade ata tocar o espazo, fantástica. Acción agora de novo para Luceros. Xavi pedindo balón con espacio, deixando ya Xurxo. Xurxo voando por fora do arco de Óscar. Pois están que non queren ningún ni outro, decidirnos para quen vai a ser o partido. Entra excluído por parte do Chapela, David Extremadura, que quen reciba. Aí está a man de Xavi, querendo levar ya. Antón optando agora a Chapela por xogar con un pivote que antes non estaba facendo e estaba dando rédito. Ben Lois, buscando acción. Mateo, cara fora, cambiando a finta. Vai a haber golpe franco.
Balón de nuevo para equipo verde. Con 31-24 caminando cada minuto 24 de este segundo acto. Hugo, Lois con Mateo nuevamente. Lois, Hugo, que ben levado, que ben manteñen a disciplina das calles. E o gol para Nico. Bueno, están xogando moi ben este tipo de acción, xogando en proximidade, dando os pases no momento sustos, en arriscar, non botan o balón para non perder tempo, xogando moi ben Chapela esta acción. Repito, non me vou a cansar, moi disciplinados e de verdade que isto adestradores para gravalo e ensinarlos aos rapaces. Imos a escoitar a Rodrigo Mariño. 4 primeras líneas, cuando recuperemos damos Xavi, Dima, Simón aquí abierto. Bueno, no, Simón esquina, Telmo aquí. Vale, Xavi, te vienes aquí mientras tanto. Y aquí Surso. Yo medio. Sí, al medio. Vale. Cruces de dentro hacia afuera. Vale. Extremos a la esquina. Cruces de dentro hacia afuera. Vienes aquí tú al medio. Haces una mano, si no te vas para adentro tú. Vale. Cuando recuperemos, viene Cristian. Se viene aquí. Cristian, Xavi y Dima. Y Telmo abierto. Vale, 4 primeras. Ahora, si está y está Antonio en el exterior, ¿Qué? vaya a buscar. Pues perfectamente, podéis hacer eso. Lo Vale. importante es que hay que defender. Defensa, Vamos, tíos, de lado. Vamos, Pois un tempo morto mirando un pouquiño o longo plazo, non? En cando recuperemos vamos a traballar. Sí, vai a ir con 4 primeiras liñas, igual que está facendo Chapela, vai nos xogar luceros. Non sei, unha mágoa, non? Eu que son do balonmán de xogo con pivote. Dous equipos xogando sin eles. Non sei se a Pastor lle gustaría esta idea. Un recurso máis, ao final cada un ten que buscar recursos que lle den éxito e estas cousas estén traballadas e adestradas, seguro que son de éxito. Xavi, defendido por Nico, botando Xavi, balón ao seu compañeiro a Telmo e o gol de Telmo nesa penetración ben levada por Xavi. Atacando de novo o equipo verde, vai Lois, outra vez que ben levado a superioridade. Como agaña Lois despois dese bloqueo e como lla deixa Hugo. Unha auténtica gozada o que estamos mirando por parte de Lois, por parte do equipo chapeleiro, sobre todo xogando cara ao lado non natural, porque todos son diestros, están indo cara ao lado dereito. Xurso atópase coa madeira novamente. Máis vida para Chapela. Quedanlle pouquiño menos de 5 minutos a distancia de 6 goles. Ben Mateo, nun contra un, superando a Xavi, o gol de Mateo, dio colexiado que non, que había pasos, que se apoyou nese cuarto paso, inhabilidade de acción. Lois, novamente con Mateo, buscando a penetración, e outra vez Mateo insistindo nesa finta, nese cambio de dereita a esquerda. No minuto 55 de partido, que teñan forzas para seguir buscando. Vai Lois, novo gol de Lois. Pois o que ti dis, se siguen e continúan. Quedan un pouquiño máis de 4 minutos e continúa o Chapela impoñendo a súa lei, impoñendo o seu ritmo, pero sin conseguir achegarse en exceso ao Balonmán Cangas. Mateo, Xurso con espacio, non a xoga, vai Telmo novamente, balón cara atrás, avisa agora de pasivo, sí, vai Telmo, defendido por Lois, Telmo, quedou colgado, pero quedou o balón aí á esquina, e o erro no lanzamento de Simón. E ven correndo Hugo, con Lois, Mateo, novamente, balón á esquina, Antón non se atreve no lanzamento dende o lado dereito, van a xogar novamente de dereita a esquerda, seguramente como estiveron facendo hasta agora. Recibindo Lois, vai a ser Mateo encargado de dividir. Lois con Mateo, Lois estalle pedindo ao adestrador que inicien xa o xogo. Buscaba Hugo aí esa penetración de un contra un. Golpe franco. David Extremadura poniendo balón en un momento. Hugo, Lois, balón a esquina, vai Nico, colgada para Mateo, para donde Hugo Bouso, que pode valer un pase a final,
Importantísima esta parada de Hugo, porque era crucial. de marcar Mateo e íase apretar un pouco a situación, non? E seguramente Luceros poñese un pouquiño máis nervioso, Chapela virse un pouquiño máis arriba. Era poñerse a 4 con 3 minutos. Dimitri, penetración de Dimitri, lanzamiento, parada de Óscar. Vaya a haber golpe franco a prol de Luceros nuevamente. Dimitri actuando como un auténtico veterano, rascando segundos aí no chan, tomando aire. Pero colexiado di que non valen. Xogan a xogar. Momento de mopa, vais a poñer o balón, un momento por parte de Gavi Señoráns. Vais a poñer o balón, un momento, aí está Xavi recibindo, buscándose primero 2-2, balón cara ao lado dereito, vai Simón novamente, e a parada de Óscar González novamente. 18 paradas leva Óscar, 14 leva Hugo. Ven Hugo, o de Chapela penetrando, buscando esa acción, un penalti, non consigue aos 7 metros, golpe franco, vai Lois novamente con Mateo, iniciando de outra vez, de dereita a esquerda, Hugo con Lois buscando esa penetración, a defensa espectacular de Xavi Gallego sobre Lois, restan 2 minutiños, 32-27, a distancia de 5, Mateo, novamente, reviravolta de Mateo, quería habilitar ahí a su compañero de Extremadura, no consigue, vaya a haber golpe franco de nuevo para Chapela. Está Xavi aguantando moi ben aí na zona central, ese Jesús para uns. Lois, Hugo, quería buscar un pase para su compañero Nico. Lois outra vez, que ben consigue gañar esas Lois, e que disciplinado é Hugo buscando sempre ese oco. Moitas veces podemos ter xogadores que consigan gañar as superioridades, pero que o seguinte xogador non faga o seu traballo. Ben Xurxo, golazo de Xurxo, certificando o pasaporte para a final de mañán. Mateo, aquí o Chapela que sigue, que non se rinde. Lois para donde Bouso. 15ª parada de Bouso. Mateo buscando lanzamiento, ahora sí Mateo consiguiendo gol nuevamente. Digno de alabar o esforzo do Chapela, que sigue sabendo que está co partido prácticamente perdido, 4 de diferencia, menos de 1 minuto, e sigue, persiste, non baixa intensidade, e se é digno de alabar en calquera equipo. Gavi Señorán, Xavi cambiando de dirección, ven Xavi no lanzamento, gol de Xavi Gallego. Vai a rematar aquí, Adri, un partido nunha segunda parte no que podemos decir que o Chapela eu creo que lle chegou a meter o medo no corpo a Luceros, Sí, quizáis un poquinho a falta de acerto en algúns lanzamentos e un par de exclusións que lles chegaron nos momentos clave evitaron que puderan recortar esa diferenza, non? Pero vamos, un bravo por eles, pelexando ata prácticamente o último segundo, non? Fixeron un grandísimo partido. Bueno, veremos mañá, non? O que nos depara. Grandísimo partido, tanto no deportivo, sobre todo quédame coa parte táctica, porque incluso a segunda parte defensiva do Chapela mellorou en moito a primeira parte, que sí que lle costou bastante, puso moitos apretos o ataque con ese 6 en línea, a defensa 5-1 de Luceros, que finalmente tivo que baixar a ese 6-0 para poder reprimir eses ataques. Non me vou a cansar de repetirlo, o traballo disciplinar por parte de Mateo, Lois e Hugo nesa primeira línea, conseguindo superioridades con un simple desplazamento do pivote en dirección contraria ou un primeiro bloqueo e gañar a calle. De verdade que é dos de poder guardar na videoteca e ensinalo a calquer equipo. Sí, unha velocidade, non, na circulación de balón que non é habitual nestas cidades, non, de ver equipos xogar con esa velocidade de circulación de balón, xogando prácticamente sen botar, en proximidade para buscar as penetracións, esas penetracións sucesivas que quizáis está perdendo un pouquiño na base. Bueno, creo que fixeron un partido de moitísimo nivel e que teñen que estar moi contentos. Moitísimo, ben contentos teñen que estar, porque de verdade que nos brindaron un auténtico espectáculo o Balonmán Chapela con este auténtico partidazo que
que seguramente se estades mirando máis repeticións agora dese partido, esa intensidade de que falamos, como vemos agora mismiño, esa recuperación de balón por parte de Cristian para o gol de Xurxo. Mentras agardamos, está Chapela recibindo a calor da súa parroquia, da moitísima xente que se desplazou aquí a Chapela, que se mirades aí nesas imaxes. E aí vai o Luceros, como sempre, a esquina da Marea, ao seu tradicional cántico de baile. E seguimos mirando todavía máis imaxes, esa parada no penalti de Hugo Bousos, goles de Xurxo, mientras vemos aí celebrando, disfrutando ao Balonmán Luceros desta merecida victoria. Así que xa temos para mañán eses enfrontamentos. Recordamos as 10:30, o terceiro e cuarto posto, que van a disfrutar o Balonmán Culleredo Despreocúpate.es co Balonmán Chapela, e a final que disputarán, vamos a chamarlle, non sei se derbi xa, estes habituais Cangas ou Luceros co Balonmán Cisne, o Pizzería Barato Luceros fronte ao Club Cisne Colegio Los Sauces. Mañán ás 12:30, recordamos, 10:30, 12:30 os horarios de domingo, nese domingo de día da nai, pero que o balonmán vai a mandar tamén o domingo. Sí, sen dúbida. Ademais, esta categoría cadete masculina que creo que foi a máis igualada desta tempada, non? No balonmán galego había 4 ou 5 equipos dun nivel moi similar. De aí tamén o nivel da selección galega, non? Que competiu no CESA, que conseguiu ese subcampeonato con xogadores de Lalín, de Cangas, de Cisne, de Chapela, de Culleredo, que son equipos que están aquí. Bueno, de seguro terán mañá 2 novos partidos de balonmán de moitísimo nivel. Segurísimo, porque eu teño claro que Chapela, despois do esforzo de hoxe, seguramente lle poida pasar factura no físico, pero seguro que no mental van a ir a romper e a levarse ese terceiro posto da Final Four de cadete masculino. Pois xa temos aí a Katy raptando a protagonistas. Así que, Katy, damos che paso, tes aí a Hugo Bousos, a che do o dato, 15 paradas de Hugo Bouso. Todo teu, Katy. Exacto, como ti queras, Hugo. Exacto, iso era o que eu quería, Alberto, ese dato. Hugo, vouche dar o dato. 15 paradas, 15 auténticas paradas, noraboa. Grazas. Ao final, o porteiro que ten que facer é parar e non deixar de animar ao equipo, que ao final a defensa que tengo diante é moi boa e esforzase moito para axudarme. Ao final o que ti dis, o porteiro ten que parar, pero claro, ti paraches en momentos clave, ademais, momentos que facían que o teu equipo se viñera arriba, porque o Chapela non deixou de atacar, non baixou os brazos nin a falta de 2 minutos. Ao final hai que intentar parar todas, as que chegas, e as que non, igual. Pero se son en momentos clave que para subir o equipo moito mellor. Contanos un pouquiño, porque mañán enfrontamento contra o Club Cisne Colegio Los Sauces, que foi o que gañou outra semifinal. Contanos que esperamos dese partido, como imos? Pois con moita ilusión, moitas ganas, moitísimas ganas de xogar contra eles, que é o derbi galego ao final, e a dalo todo. Sei que os dous equipos vamos facelo, así que vai ser un partido chulo. Pois nada, Hugo, deixete disfrutar co teu equipo, a seguir celebrando e sobre todo a disfrutar moitísimo desa final de Final Four de mañán ás 12:30. Moitas grazas. Pois sí, o que acabo de dicir, podes marchar, Hugo, co teu equipo a celebrar. O que acabo de dicir, ás 10:30 terceiro e cuarto posto cadete masculino, e ás 12:30 temos a gran final desta Final Four que decidirá o equipo que acompañará o embutido salinense no sector nacional. Así que nada, vémonos mañán aquí ás 10:30 no canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Hasta mañá. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.